cal convidaría a que subiran e que tamén nos aportaran a súa reflexión, porque tamén dende as administracións e sobre todo dende as administracións hai moito que facer, aínda que moitas veces nos deslumbren outro tipo de cuestións. Empezaría a chamar en primeiro lugar a presidenta deste Centro Veciño Cultural, Ana Pérez, a continuación a representación do Partido Popular, a Lucía Sánchez, a Irene Garrido e máis tamén a Fernanda Beijón e a representación no Parlamento Galego do BNG, Carmela González, e no Concello de Vigo a Ana Martínez. E sin máis, pois cedolle a palabra a unha representación de cada organización política. Non consintamos que non nos consideren personas, non consintamos que se nos vacule, que se vacule, non consintamos que as mulleres somos, estamos e formamos parte deste mundo. Non vou a decir o mesmo de onte, porque xo dixen onte, pero non confundamos o que lle gustemos ás persoas coas persoas que nos confunden co que lle gustamos. Nunca pode ser así. As mulleres somos mulleres e nos gustamos a nós mesmas. E se as demais persoas non lles gusta, que o solucionen, porque non somos nós. E se temos persoas que están ao noso lado, perfecto, pero as que non queren estar ao noso lado, que non estén, perdón. É que no viño, vale, ese primeiro día. Estaba apagado. A ver, sí, un momentiño, un momentiño, sí, esto queda así, a ver.
O queredes máis especial? Hai alguén aí? Queredes máis especial, sí ou non? No leave.